A alcaldesa de Meis tamén quixo responder ao alcalde vilanovés como presidenta da Mancomunidade do Salnés. Marta Giraldez pediulle a Durán e ao presidente da Asociación Presume de Vilanova que se informen antes de acusar. E recordoulle ao popular que xa non é o presidente da Mancomunidade e que deixe de falar como representante do ente comarcal. Eu teño que recordar ao señor Durán que xa non é presidente da Mancomunidade, mal que lle pese, que xa non ten o apoio nin siquiera dos seus propios compañeros de comarca, que o deixaron solo e que agora, pois, facendo o que teñan que facer e respondendo ás súas obrigas, foron á Mancomunidade como representantes dos seus respectivos concellos. Eu entendo que isto é unha pataleta dunha persoa que se siente sola, pero xa non é portavoz da Mancomunidade nin ten que falar en representación da Mancomunidade do Salnés. A presidenta da Mancomunidade explicou que todas as promocións que están facendo dende o ente comarcal teñen como eixo a variante espiritual e a ruta do Padre Sarmiento. Desde a Mancomunidade estamos a traballar, desde que eu estou, e como tamén se facía cando estaba el, en prol de defender tanto a variante espiritual como a ruta do Padre Sarmiento. Para nós é estratégico, é fundamental en materia de turismo a defensa destas dúas rutas, porque é o motor económico da nosa comarca, é un dos motores máis importantes da nosa comarca. A Mancomunidade xa traballa no cuidado e na promoción das rutas en vistas ao Xacobeo 2021. Todas as estrategias pasan por poñer en valor as dúas rutas que transcorren polo Salnés. O ente comarcal xa levou a cabo accións neste sentido, como a elaboración dun vídeo promocional, a elaboración dun convenio con Ourense Norte para recibir peregrinos do norte de Europa que veñan a vela e acordos co Consorcio do Salnés. Vamos a firmar un convenio con el Consorcio de Comercio del Salnés para que todos los restaurantes tengan unos salvamanteles donde se está publicitando la ruta. Está contemplado también dentro del plan de turismo, más todo lo que es las campañas de promoción en redes sociales, y también otra de las acciones es traer blogueros especializados en rutas y en el Camino de Santiago, que los tendremos aquí en la comarca. Tanto a presidenta como o xerente da Mancomunidade aseguran que as rutas xa están limpas e preparadas para o tránsito de peregrinos. Ademais, Marta Giraldez rematou engadindo que, por moito que o intenten, non van a conseguir que os peregrinos non visiten a Armenteira. E desexou o mellor para os concellos do Salnés, porque o que beneficia a un, beneficiará a todos.